O primeiro ano vivimos no medio rural e as fins de semana viñamos a Santiago, onde estaban meu pai e as miñas irmás. Entón, para min foi unha descoberta auténtica, porque eu descoñecía totalmente como era Galiza. Sabíamos algo polo que nos contaba a miña nai, e cando viña algunha parte da familia, algunha tía e tal, pero aquel mundo para min foi unha descoberta auténtica. Era un mundo moi familiar, con moito apego a todos os costumes, todo iso para mí foi un choque. Despois a cidade, claro, chegar a Compostela desde un pobo moi pequeniño que tiña pois alrededor de 300 ou 400 habitantes, pois foi fantástico, comecei a estudar xa no ano 58 no Instituto Rosalía de Castro. Daquela xogábase na rúa. Entón, o meu mundo estaba en torno á cidade bella. Vivíamos na rúa de Santa Cristina, moi perto da igrexa de San Martín, da Porta da Pena, moi perto tamén da Praza de Cervantes. Entón, lembro os xogos polas rúas, polas algalias, algalia de arriba, algalia de abaixo, perto da catedral. E si, era un mundo moi diferente. Compostela era un pobo grande realmente naquel momento, onde todas as persoas nos coñecíamos. Logo foi cambiando, porque cando se estableceron aquí as institucións e a Xunta, comezou a haber moitísima máis xente a residir aquí, e logo o sector estudiantil, que foi en aumento, foron tamén ampliándose as especialidades, porque cando eu comecei a estudar na universidade apenas se había filosofía e letras, xeografía e historia. Realmente eu daquela aínda non estaba moi concienciada, penso, da discriminación, do lugar subalterno en que sempre viviron as mulleres, mais sabendo como vivían, como foi o franquismo e como foi o evoluir naquela etapa que vai do 36 ao 75, que foi unha etapa marcada polas consignas da sección feminina, da igrexa, e as consignas dos gobernantes, que consideraban que a muller tiña que estar na casa. Por lo tanto, era unha situación para as mulleres na que non podían nen realizarse. Eu facía os meus estudos, os 7 anos que estive no Instituto Rosalía de Castro, e despois xa me guiei, xa me dirixín a cara ás letras, estudiei filosofía e letras, e realmente o profesorado era, non sei como decir, naquel ermo que había en toda aquela etapa, podías encontrar un profesor, dous profesores, dúas profesoras que saían do común, e que ti notabas que aquelo, chegar ás súas clases, era como un oasis de agua fresca, non? E daquela andábamos sedentas. Mais o profesorado, pois, realmente estaba moi influído pola etapa en que vivíamos. Por tanto, eu fixen a descoberta da Galiza grazas ao meu mestre, primeiro o meu profesor, despois o meu mestre, e sempre o meu amigo, que foi Carballo Calero. Con el fixen a descoberta da Galiza, con el comecei a estudar lingua e literatura galega. Eu xa fixera aquela primeira inmersión dos 9 aos 10 anos da aldea de Leira, bueno, indo ás clases con nenas que o único que falaban era galego. Mais logo, claro está, nos anos de bacharelato, nada, o galego estaba absolutamente ausente. Como digo, a descoberta da Galiza fago, aprendo a traballar, aprendo da súa ética e da súa estética,
considero o meu orientador nos primeiros traballos que fixen, con el fixen a tesina, a memoria de licenciatura sobre a lingüística galega no século XIX, fixen a tese de doutoramento sobre a lingua das novelas de Otero Pedrallo, e evidentemente con el entrei no reintegracionismo. A partir do ano 78, que foi cando finalizou a primeira promoción de galego, pois digamos que, bueno, iniciouse aquel camiño tan duro, tan espiñento, que para don Ricardo e para as persoas que estábamos ao seu lado, pois foi en ocasións un verdadeiro martirio, porque agora a xente que quer optar pola ortografía reintegracionista non ten ningún problema. Aparentemente ten o problema de que está máis discriminado, de que ao mellor ese libro non ten tantas reseñas como as outras, mas naqueles primeiros momentos realmente foi duro e foi dificultoso. Eu lembro un artigo que saíra na terceira páxina dun xornal coruñés, que era sempre, cando abrías o xornal, o primeiro que vías eran os artigos que aparecían ali nesa terceira páxina, onde se comparaba aos luxistas cos incendios. Eran os comenzos. Realmente foi duro para a consecución de prazas. Eu, por exemplo, até o ano 94, é dicir, 24 anos despois de estar exercendo a docencia, até o ano 94, pois non tiven a oportunidade de examinarme da praza da cátedra da Escola de Formación do Profesorado. É dicir, foron momentos duros, pero eu lembro aquela etapa con moita ilusión, con moito cariño, porque don Ricardo, ademais, era un home que xa estaba curtido de todas estas cuestións, de todas as hostilidades posíveis, porque ele era un home estivera represaliado na posguerra. El foi un tenente da República que combateu no exército de Andalucía, foi represaliado, estivo 2 anos no cárcere de Santa Úrsula, de Xaén, e despois estivo até o ano 63 con antecedentes penais, e estivo no ostracismo, non podía exercer a docencia en centros oficiais porque non estaba no colexio de licenciados, polo tanto, pero unha etapa moi fructífera, e a pesar de todas esas seivas, todos eses problemas e todas esas zancadillas que houbo, pois saímos adiante moi ben, e foi unha etapa de moito traballo. A verdade é que comecei moi cedo a facer traballos de recuperación de historias de mulleres. Eu creo que o primeiro artigo que publiquei sobre mulleres relacionadas co mundo das letras, escritoras, foi do ano 84 na revista Grial. Daquela tirei do esquecemento unha escritora da Estrada, Abelina Valladares, e recuperei moitos poemas que estaban esquecidos e algúns inéditos, e falei tamén de outras mulleres, mas foi sobre todo na década dos 90 cando eu comecei a asistir a unhas xornadas que había para profesorado das escolas de formación, das escolas normais que lle chamaban entón. Íamos a Madrid para uns cursos que había que organizaba o Instituto da Muller, sobre todo para as cuestións relacionadas coa linguaxe, a visibilidade das mulleres na linguaxe, porque a linguaxe está para representarnos, non para ocultarnos. Bueno, os primeiros traballos, realmente as miñas primeiras investigacións de xénero teñen que ver coa linguaxe, cos estereotipos de xénero nos dicionarios, cos estereotipos de xénero nos medios de comunicación escritos. Lembro, por exemplo, un éxito ben grande, no ano 91 fixen un traballo sobre os estereotipos de xénero nun dicionario escolar galego, dedicado pois a nenos de quinto de XB, máis ou menos, que definía a muller así: muller, femia do animal que pensa e fala. Bueno, aquilo era unha auténtica barbaridade, aquelas definicións, aquelas ilustracións. Entón, iso leveino como ponencia a unhas xornadas,
tivo certo eco aquí na prensa e o dicionario foi retirado con moi bo criterio da editorial, digo, foi retirado de circulación. Despois xa pasei a traballar, a facer investigacións de xénero relacionadas coa literatura. Traballo sobre a presenza das mulleres nalgúns escritores e logo xa pasei directamente a recuperar, bueno, a visibilizar mulleres relacionadas co mundo da educación e co mundo das letras, que foron realmente os eixos, eran naquel momento, seguiron sendo até que me xubilei, os eixos da miña investigación. Era profesora, primeiro da Escola Normal, despois da Facultade de Ciencias de Educación, e doutora en Filosofía e Letras, polo tanto, e profesora de Lingua e Literatura Galega e súa didáctica. Polo tanto, primeiro movínme neses ámbitos e a partir do ano 2007, cando se publicou o Dicionario de Mulleres Galegas, considerei que aquela delimitación temática, Mulleres das Letras e da Educación, e aquela delimitación cronolóxica, eu sempre me paraba en 1936, había que superala, había que abandonar ese tempo, esa cronoloxía, esa temática. Entón adoptei un criterio máis globalizador, no sentido de recuperar mulleres de todos os ámbitos, mulleres que deixaron a súa pegada na sociedade e que non tiñan por que ser figuras excepcionais ou relevantes como Rosalía, como Concepción Arenal, como Pardo Bazán, como Maruxa Mayo, poño por caso, como Felia Nieto, mulleres de todos os ámbitos, de tal xeito que naquel dicionario pois estaban iso, as escritoras, as artistas plásticas, as mulleres das artes escénicas, as primeiras médicas, as primeiras arquitectas, as compositoras, mas estaban tamén as mulleres dos oficios, as redeiras, as costureiras, bueno, mulleres como as políticas, as mulleres do sindicalismo, dos partidos políticos, as guerrilleiras, das que fixen tamén un libro, e nelas, este último traballo, sigo o mesmo criterio globalizador. Recollo, o que pasa que aquí é unha selección de 410 mulleres, bueno, procurando abranxer todos os ámbitos e procurando tamén que houvese representación pois de todas partes da Galiza.